Bueno, o Instituto de Estudos Milloráns naceu alá por outubro de 1999, por lo tanto estamos nestes momentos cumplindo 25 anos da nosa existencia. E daquela como hoxe, pois un nutrido grupo de entusiastas de mulleres e homes do Valdimiñor fundaron pois esta asociación sin ánimo de lucro, onde a xente, polo seu amor á terra, digamos, pois decidiu invertir moito do seu tempo libre en investigar, divulgar e contribuir a protexer o noso entorno entendido no seu sentido máis amplo. O Instituto de Estudos Milloráns hoxe en día está formado por algo máis de 400 socios e unha tamén importante xunta de goberno que semanalmente se reúne para dinamizar todas as actividades que realiza ao longo do ano. Dentro das súas actividades comprende todo o que ten que ver co patrimonio natural, co patrimonio etnográfico, a arquitectura, co patrimonio arqueolóxico, etcétera. Aquí se presentan libros e se fan conferencias, se editan libros dos moitos traballos que se fan de investigación e o obxectivo é poñer en valor todo o que nos rodea. Cando o Instituto de Estudos Milloráns empezou, hai 25 anos, no Valdimiñor non se facía nada. Creo que si temos que sentirnos orgullosos de algo é deso, de iniciar un camiño, de marcar unha senda e, sobre todo, de mostrar que é posible facer as cousas de outra maneira, con rigor, con originalidade, con traballo e, sobre todo, con compromiso. Bueno, pois agradecemos que nos outorguen este premio, pero para nós tamén sería importante que os restantes 365 días do ano tamén se acordasen de nós de que seguimos estando aí e que seguimos necesitando o recoñecemento da sociedade e das institucións.